Como CIGA queremos facer unha valoración moi positiva desta folga. O seguimento é de alrededor dun 90%, un 92% no Albo no Hospital Novo e un 93% no Benxueiro. Eu creo que todavía estamos a tempo de parar este despropósito e estamos a tempo de que isto se faga dun xeito responsable. Este hospital é un hospital que non reúne as condicións que debe de reunir e, polo tanto, creo que debían de facer unha reflexión e sentarse a pensar de como se pode arranxar isto. E sí que estamos a tempo. ¡Mans arriba! ¡Esto é un atraco! En esta folga estaba convocada pola situación na que se atopa a Sanidade Pública na área de Vigo, situación que é consecuencia dunha política determinada co que pretende privatizar os servicios, e unha prova disto que está a pasar por o novo hospital, un hospital privatizado con servicios recortados e pensado en unha unidade de negocio para a empresa concesionaria. É certo que isto non se soluciona con un cambio de conselleira, non se soluciona con un cambio de cara, como se soluciona de verdade é un cambio de política, e por eso o que exiximos con esta folga é a recuperación para o público do 100% deste hospital e con todos os servicios que agora non ten. Entón, a valoración inicial é moi positiva, houve unha gran participación, os servicios mínimos son altísimos, como sempre a Administración nomea servicios mínimos en algunhas áreas incluso maiores que un día normal de semana, pero o certo e verdade é que a participación dos profesionais que puderon facer folga foi masiva. O que demandamos é que a dirección un día de folga non tiña que ter planificado nin consultas, nin intervencións que non foran urgentes para non ter que suspendelas, non? Pero a pesar de todo valoramos como moi positiva a xornada e pensamos que o que temos que seguir presionando para conseguir, primeiro, que haxa unha dirección que de verdade aposte pola sanidade pública e que veña aquí a sentarse con representantes dos traballadores e traballadoras as persoas que podan decidir e non intermediarios. Queremos negociar os que teñan capacidade de decidir para poder decidir unha vez recuperar este hospital para o público.